xa visto. Elvira Munipa. O Concello sacou unha lei que di que os empregados públicos municipais teñen que ser 50% homes e o resto mulleres. Chámanlle lei parietal. E claro, lá foi a miña Elvira a apuntarse para unha praza de policía municipal. Ela é, sí, fantasiosa, baixelle a cabeza. Vai pensar que por ser muller xa pode andar con pistola. Que vos parece o uniforme, Guai, dixen que xogar coa pistola. A pistola non é un xoguete, Kevin. Porfa, mamá. Vale. Pero nada de tirar os paseanos, que tes moi mala puntería e és capaz de matar algún veciño. Vale, vale. A ti parece normal o que fixeches. Non pasa nada, o que ten un cargador vacío. Non falo da pistola, a mí importa un carallo se Kevin se lía a tiros cos veciños. Falo da estremonía esta de meterte a policía municipal. A ver, Elvira, para ser policía, para ser axente da lei fai falta unha preparación. Ti nin prova fixeches. Son a única que cumpre os requisitos de todo o lameiro. A ver, mido máis dun 80. Son muller, non teño antecedentes. Estou empadroada aquí e aprendín toda a normativa municipal. Que dices? Fai falta unha preparación, entendes? Ti non estás capacitada para ser axente da lei. Estou, Moncho, estou. Teño tanta ansia por facer que se cumpra a lei que vou empezar dando exemplo. Mira, aquí teño unha lista das diversas infraccións que se incumpren nesta casa. E ti vas a empezar a poñerlle solución agora mesmo. Para! Segundo a normativa oficial, cometín 23 infraccións no que vai de ano, O que me pon ao mesmo nivel de delincuencia dun banqueiro calquera. Lástima que a mí non me van pagar a xubilación millonaria que lle van pagar a eles. O resto... É un sen vivir, home, é un sen vivir. Mira, mandoume cambiar o somier por unha cancela de verdade. A ti parece normal? Sí, home, sí. Agora teño que quitar o apaño aquel que fixera na traída para non pagar o suministro de auga. E cambiar a euralita con amianto e tirar o lixo nos contenedores. Pero isto que é? É o prezo do progreso, Moncho. Xa era hora de que Lameiro deixase de ser coñecida como a cidade sen lei a Estrada dos Ares. E digo eu que tamén alguén terá que facer cumplir a lei, non? Sabes? Porque se queremos seguir na Europa do eu... Sí, ven. Hola. Elvira. Que tal, Elvira? Vamos a ir ver un muller. Podo. Invita a casa, sí. Sinto puscas, pero estou de servizo. Tal, cariño? Que estou de servizo, Moncho. E ti que faz aquí? Non tiñes que estar traballando? É que saín facer unhas dilixencias. Vim buscar o correo para don Anselmo. Precisamente. Aquí tes. Hai unha de Facenda, pero ainda na lin. Miro esta noite, mañá xa levo. Ti sabes que ler o correo alleo é un delito, non? Dende cando? Xa yo digo eu sempre. O que pasa que a mí non me fai caso. Ten o vicio ese metido no corpo, non hai quen o quite. E mellor estate caladiño, que acabo de facer unha inspección ocular no exterior do edificio e xa vin que tes un cable da luz conectado na farola municipal. Non é culpa miña, eu quero ter a luz polo legal. O que pasa cor da compañía, pois queren que lle poña un contador e un boletín e non sei que cousas de instalación. Un montón de trapalladas, sabes? Ya. Se o que queren é aproveitarse de mí, porque me dan de la man e queren comer o brazo. Pois que saibas que vou facer unha revisión dos urinarios, porque sospeito que as augas fecais que desembocan na gardería municipal veñen daqui. Vale, Elvira, xa sei por onde vas, muller. Tranquila, vamos. Compra algo para ti, vale? E o ano que ven ves por outro destes que te vai dar. Estásme intentando subornar. Non, que palabra máis é? Non, isto é un regalo a unha amiga de unha estampiña coa cara do rei Juan Carlos. Non me digades que Puscas non manexou a situación con moita clase e estilo, O que pasa é que Elvira está demasiado metida no papel de poli incorruptible, e así non hai maneira. Mira que cerrar llovar a Puscas, pero que carallo ten a cabeza ti, muller? A ti como se xo corre facer eso? Intentou subornarme, Moncho, e xa un delito moi grave. Subornarme. Cala a boca, eso levo facendo Puscas toda a vida con Pepucho municipal, acordos deses, así, bueno. Ajá, así que Pepucho. Pois deixa que lle paso o meu informe aos asuntos internos. Estás te pasando un pouco. Vale que non acepten os subornos, vale que delaten os compañeiros do corpo, pero deixarme a min sen bar para tomar os viños, muller. Non te preocupes, papá, podes vir chuzarte comigo o botellón. Non na miña xurisdicción. El lameiro ao botellón está prohibido por las leis municipales. Ai, non! Como é iso? Pois hoxe que saibas que vai haber un macro botellón na praza do Concello e ninguén me vai impedir ir, sábelo. Como? Como dis? Como dis? Pasa! Pasa pro teu cuarto que te vas a expulsar al radiador! Desgraciado! Pasa! Pasa!
Carallo para timpa. Parecía Chuck Norris nos Powerwalk Rangers de Texas, pero cachondo. Xa verás como así aprende a respetar a autoridade. Mira, xa está ben. Non consinto que convirtas esta casa nun estado policial, Xa estou farto dos teus abusos de poder e do imperio do terror que intentas impoñer. Que queres? Que che poñas esposas a ti tamén? Ai, sí, non, tamén me va a deter por resistencia á autoridade. Pois vai empezando, mellé. Non. Por conduta indecorosa e comportamento sexual escandaloso. Que te le acho, o que? Eu sexual non fixo nada, quen me dera que... Aínda non. Pero estás a piques. Vai subindo ao cuarto e vai quitando a roupa que te vou someter a un cacho a fondo. Xiro inesperado. O correctivo ao que me someteu Elvira non só non me quitou do camiño da delincuencia, senón que me animou a reincidir. A ver, entendedme, despois de 20 anos, a parella pide escapar da rutina, fantasía, sabedes, non? E non acaban aí as vantaxes de ser o machaca dunha axente da lei, Hai outras máis salado catre. 20 multas, Moncho. 20 multas. Ainda por riba ameázame con pecharme a nave por non sei que parvada legalista de xentes en papéis, inmigrantes e régimen de escravitude. Sí, home, eu sei de sobra que as leis ás veces son absurdas, pero ela nada máis que fai o seu traballo, don Anselmo. Xa, home, podería facelo dun xeito menos legalista. Digo eu, Moncho, que ti poderías axudarme para que a tua muller de cando en vez faga un pouco a vista gorda. Xa, mire, non o vou enganar, don Anselmo. Elvira come da miña man. Fai o que eu lle pida. O que pasa é que o que vostede me pide merece unha bonificación salarial, non sei se me entende. Vale, pilla, va, como abusas de mí. Xa te vou estender un cheque. Sí, e aparte, non estaría de máis librar unhas horiñas ao día para isto de centrarse no meu cometido, non sabes? O que queiras, Moncho, o que queiras, pero que a tua muller me deixe tranquilo. Nunca se valorou tanto o meu traballo en suministros Anselmo. Case non ia por ali. Cobraba máis que nunca e, aínda por riba, gozaba a tope facendo as xestións que me encargaban. Que maravilla. Ai, Moncho, se non fora por estes momentos de desfogue, non sei se sería capaz de seguir no corpo. Non sabes o estresante que é a patrullar polas rúas de Lameiro. Creo ben, querido. Mira unha cousa, Elviriña. Pero é que don Anselmo non para de preguntarme polas multas, eu xa non lle podo dar máis largas. Sinto moito, Moncho, pero non podo facer nada. A ver, Elvira, o que é o meu xefe? Ai, que ten que ver? Tamén o alcalde é meu xefe e hoxe planteille unha multa por aparcar en zona minusválida. Xa está chegando unha multa ao alcalde? Claro, ten que entender que ele é un cidadán máis e ten que acatar a lei. Sí? Ai, hola, señor alcalde, boas noites. Sí, fun eu. Claro, normal. Ten que entender que é unha infracción grave, Como? A lei é igual para todos, xíame sí. Botaron do traballo por exceso de celo. E diredes vos, que é iso de exceso de celo? Nin idea. O único que sei é que é o delito máis grave que recollen as leis do Concello de Lameiro. É que non é xusto, eu só fixen o meu traballo. Xa, cariño, pero o sistema está corrompido. Mira polo lado. Así eu agora podo volver ao Puscas, mandarlle os viños, e ti volves ao teu o de sempre, que é atender a familia como Dios manda. E cando ti ven eu desatender a familia, home? Mamá! Suéltame! Pero que non podo mandar o botellón, pero suéltame xa! Que non ten desatendida a familia, di. Esqueceuse do Kevin, e a criatura leva 3 días esposado ao radiador. Mamá, policía! ¡Sí que estás ahí! ¡Tengo fame! Se cadra, sí que me esquecín un pouco de vos. O mellor é mellor que volva ao meu labor e que esqueza esas fantasías de ser a xente da lei. Normal, Elviriña, normal. Veña, vai soltar o rapaz, anda. E como queres que o solte se non teño a chave das esposas? Ti venas que devolver cando me quitaron o uniforme. Por que che quitaron o uniforme? O uniforme, a placa, as esposas, todo. Que humillación, Moncho. Pésame ben ter perdido os privilexios de ser o machaca da Monipa, o respeto da xente, o sobresoldo de don Anselmo, pero ao que non estou disposto a renunciar é ás fantasías de parella. Así que mirade. Comprei isto no Chino Yun.
Non son os legítimos homologados pola policía, pero para xogar ao polio e ao ladrón na cama ben valen, Grazas, Chinollón, non sei que faríamos en ti. A primeira comunión de Kevin. Moncho, pero como é posible que o teu fillo non teña feita a primeira comunión? Ti és un irresponsable. Home, digamos que foi por diverxencias co clero. O cura vello, aparte de cura, tamén é árbitro de fútbol. O típico, non? E un día tocoulle arbitrar un lameiro contra o Choupana. Bueno, e non vai o tipo, e no último minuto, pita un penalti en contra do lameiro. Se podía levar o rapaz a fazer a primeira comunión. Na vida. E por iso quedou o rapaz sen facer a primeira comunión? A ver, o penalti foi claro. Sí, porque o defensa colleu o balón ca man na área. Pero foi contra o Sporting Lameiro. Eso sí que non pode ser, non pode ser. Xa, pero mal feito. Mal feito, Moncho. O respeto ao clero é importante. O teu fillo, aínda que ás veces non pareza, tamén é unha criatura de Deus e non pode estar sen facer a primeira comunión. Pero non será tan grave, non creo que pase nada. Non te apures, non te apures. Polos cartos non te preocupes. Xa corro eu cos gastos. Caralho, se paga vostede xa é outra cousa, sí. Aparte que eu non teño nada en contra do cura novo, nadiña, por min sen problema. Eso tiña que comentalo con auténticos expertos en teoloxía. Pois fixeche ben. Por favor, que lle faza ao teu fillo para o día de mañana, logo. Bueno, tampouco lle hai que dar tanta importancia, Pero como que non, Moncho? Como que non? Parece mentírame. A ver, Kevin sabe idiomas. Home, idiomas non sabe algo de galego e tal, é 4 palabriñas que lle aprendín de castelán. Beber, comer, mesa e chisme. O básico para ir por España adiante. E ten algún máster? Non ten. Tuve aí un rato, hai tempos e un rato feo que estaba dentro dunha xaula, pero... Máster? Un máster, sí, home. Non, pois mira, como non sexa de botellón ou de andar facendo mal co cuatro, non creo, E adaptarse ao traballo en equipo, sabe? El non sabe nin adaptarse ao individual, el o traballo nada. O logo, Moncho, non hai nada que rascar. Claro que non, Moncho, claro que non. Pero de facer a primeira comunión sempre ben, porque así polo menos tes algo que meter no currículo, digo eu. Sí, está ben, está boa hallada. Que picada a boca, Kevin José. Nunca fixo nada, non pegou pancada na vida, pero ten a primeira comunión feita. Moncho, pero algo é algo. Coño, pois que tes razón, Moncho. Claro, polo menos ten un papel que pon ali... fixen a primeira comunión, sabes? Algo ya, valer. Pero como que home, no currículum tens que poñer o que sexa, calquer cousa, hai que enchelo con calquer cousa, Moncho. Carallo, que imagínate un día que lle fai falta, sabes, talo feito. Por exemplo, queren traballar a Alemania, piden xa a primeira comunión, carallo, en que? No, si calquer día metes a Ángel Merkel na cabeza, que hai que tela, Si, quedas aquí. Convenceronme. E alá fun dicirlo a Kevin. A primeira comunión. Outra vez. Non, Kevin, que de pequeno non a fixeches. De verdade. Sí, hai nos casos. Ti acordaste de tela feito? Non. O que pasa é que eu tampouco son moito de lembrar as cousas, nin de pensar, nin nada diso. Eu xa quería que tivese feito no teu tempo, pero... Non podía ser, Divina, non insistas, home. Que o cura vello pensase antes de pitar aquel penalti. Diz que o cura nova é moi riquiño, moi moderno, así tipo Padre Casares. Mentre non sexa árbitro, todo ben. Ainda debo ter o traxe que che comprara daquela no fallado. Podo cho amañar. Pero que teño que facer? Sí, nada, home, ti tranquilo. Xa está don Anselmo encargado de todo. Vaiche preparar para a catequese e vai pagar a festa, que é o importante. Mañá mesmo empezas, O bo é que Kevin xa ten unha boa base co que lle fun ensinando eu do catecismo. Don Anselmo vaise decatar enseguida. O sétimo mandamento? Sétimo. Pero como que o sétimo? Que pasa, Kevin? Que? Non sabes cal é o sétimo mandamento? A ver, o primeiro saber cantos mandamentos hai. Cantos mandamentos hai, Kevin? Home, non sei, 2 ou 3. Como moito, Kevin. Tranquilo, non te poñas nervioso. Pensa. Cantos mandamentos hai? Máis de 3. Pois non sei. A ver, vouche dar unha pista. Va, pista, sí. Hai 10 minutos que cho dixe. Cantos mandamentos hai? 10.
minutos hai que cho dixi. Cantos mandaba? Tus hai 10 minutos hai que cho dixi. Que cho dix? Sí, 43! Va que sí, que son moi bo adivinando, son... Eu que se parvo perdido. Kevin, 10 mandamentos. Hai 10 mandamentos como a película de Charlton Heston. Os 10 mandamentos e que ti non vas ao cine o qué? Pero, como que hai 10 mandamentos? Claro. Pero non serán moitos para cumprir. Son os que son, caramba, me pos nervioso. E concretamente o sétimo, que é o que che pregunto, di que non se pode roubar. Buah, Está mal. Sí, sí, home, sí, que non se vai poder roubar, é unha broma, non? O que é unha broma? Está aí ben escrito, ben claro. Pero, meu pai díxome que ese mandamento exactamente era que non che collan cando está roubando. Teu pai é un desgraciado. Seguro que o meu Kevin está indo de maravilla no catecismo. O que aprendeu comigo non hai dúbida, vaya. A ver, mellor cambiamos o sistema. Ti fai as preguntas e eu respondo. Por exemplo, sobre o catecismo, tes algunha dúbida? Sí, ben, imagínese, don Anselmo, hai 2 irmás siameses, non? Destes que van pegados polo corpo toda a vida. E un deles é moi boa persona, pero o outro é malo como o debo. E ao morrer, que pasa con eles? Van ao ceo, non? Pero ali que fan? Sepáranos. O díxonos un tipo, con eles é moi malo. Que pasa aí? Pois é unha cuestión francamente interesante, Kevin. Non sei, unha cousa é o corpo e outra diferente é a ánima. En calquera caso... Pilláchesme, non o sei, Kevin, non o sei. Vale, e os bechos van ao ceo? Non, iso seguro que non. Os bechos non van ao ceo. Pero os pingüíns sí, verdad? É que os pingüíns a mí caime moi ben, son moi bonitos e son moi graciosos. E claro, meu pai di que seguramente que vayan ao ceo porque ali teñen que facer rir os anxiños. Porque os anxiños, claro, teñen que estar aburridos e ali non teñen moito que facer. Irán ao ceo os pingüíns, verdad? Non, Kevin. Os pingüíns tampouco van ao ceo. Non hai un ceo con pingüíns, Kevin. Acabo de me acordar de outro mandamento, o de non mentirás. Perfecto, moi interesante. Non mentirás na casa, pero fora da casa minte todo o que poidas. Porque, mire, don Anselmo, nos tempos de hoxe non se vai a ningún lado ca verdade por diante. Por quen se dixo iso, Kevin? Meu pai que é unha bellísima persona. Ele é o seu mandamento preferido, o de non mentirás. O de non mentirás e o de non traballarás nunca. Nunca, bueno, iso é dicir, fai que traballas para que os demais che vexan, pero traballar non... Todo isto do catecismo fíxome lembrar todo o que sei eu da Biblia. Que é moito, sí. E lle contar a todo o mundo todos os meus coñecementos, para que vexan que son un tipo preparado teolóxicamente falando. Por fin é o día. Que guapo estás. Quédache perfecto. Viniste moi, non credes? Non. Para a primeira comunión e tes que ir como Dios manda. E ademais o traxe non se pode desperdiciar. Pero están aí todos os rapaces de Lameiro para rirse de min e tirarme pedras. Non é nada, fillo, non é nada, parece mentira. Mais tivo que sufrir ali Babá cando liberou os xudeus de Faraón. A Biblia, Elvira, a Biblia, parece mentira, que tan pouco coñecemos a Biblia, Pero isto pícame moito. Non te rasques que vas descoser todo o que cosín, Aí vas en la envexa de todos os rapaces. Pero se os demais rapaces teñen 9 anos. Isto é unha vergonza, mamá. Ai, Kevin José, que tan egoísta és, home. Oiches, don Anselmo non tarda moito. Dixo que ia falar co cura novo para falar da ceremonia non dá chegado. Xa verá, mira, xa verá, non perde a paciencia. Como aquel da Biblia, como era, como se chama? Job. No, que va, o da paciencia, aquel que pasou tantas cousas malas. Gepeto, como todo a morir de tempo dentro da badea. Ese sí que tiña paciencia. Canto sabía da Biblia. Non me extraña que a miña Elvira se sorprendese. E despois chegou don Anselmo cunha sorpresa. Nada, non hai ceremonia. Pero como que non don Anselmo mire para aí, que guapo está o rapaz. Sí, pero fun falar con ese tipo. E nego meu que meu Kevin faga a primeira comunión con ese impostor. Non penso pagar nada. Pero que pasou, logo? Fun falar co tipo e xa non me gustaba nada a pinta que levaba. Tiña barbas, parecía un hippie. E sabedelo peor. Debaixo da sotana levaba pantalóns vaqueiros. Pero onde se viu semellante cousa? Tranquila, un saltero don Anselmo que xa parece Moisés antes de destruir Egipto co seu superpoder. Que dis, home, que dis? A Biblia, parece mentira, vostede tamén. Peor de todo, quería cantar cancións modernas durante a ceremonia acompañándose el mesmo cunha guitarra. E dixeme, pero vamos, por menos a metade da ceremonia terá que ser en latín para darlle máis gusto. El dixo que non, que todo en galego.
Pero que somos? Luteranos, protestantes, comemos salchichas, bebemos cervezas. Don Anselmo, pero vostede non era o que decía que o primeiro é o respeto ao clero? Sí, ata que coñecín ese tipo, ese impostor. Nada. Kevin, de momento, que siga asistindo ás clases da catequesis comigo. Anda, carallo. Isto recórdame a loita de David contra Goliat. Pero parece que esta vez vai gañar David, Por certo, non debería ser o único que asistise ás clases da catequesis. Alá, adeus á primeira comunión de Kevin. Pero hai máis, Don Anselmo non é que quedara moi contento cos meus coñecementos da Biblia. Non o entendo. A ver, Moncho, imos empezar cunha fácil. Quen era Moisés? Esa seina de sobra. Charlton Heston, que ben traballo o tipo ese. Que papelazo fixo. É tan un pelo criminal, Non, Kevin, non. Ningún becho pode ir ao ceo. Escoixo un momentiño. E os porcos tampouco. Mire que se lles aproveita todo, Non é un cibor. Que parte vai o ceo? A parte humana ou a parte cibernética? Vamos a ver, que preguntas son esas? Iso digo eu, home. Nada máis que preguntas burradas e estupideces. Mire, unha pregunta boa voulle facer agora mesmo. Mire, por exemplo, un home que é metade home, metade cabalo. Que parte vai ao ceo? A parte humana ou a outra? É un centurión desos. Vamos a ver, ti coñeces a alguén que será medio humano, medio cabalo? Home, aquí entre nós non, pero quen sabe. A ver, don Anselmo, son preguntas teolóxicas, home, que se chaman. Hai moita proba atómica e nunca se sabe, Papá, ti sabías que hai 10 mandamentos? Que estás contando? Pues inventaron algún agora, hai pouco, porque... Sabín que xa me parecían moito, pero... As abellas de Lameiro. Bueno. Vaya parvadas películas estas de marcianos, Xa fan pa que nas fan, pa burros e ignorantes, claro. Pero quen vai creer, quen vai ser tan estúpido para pensar que un marciano vai vir a comer os cerebros? De bella. Un idiota, nada máis, un idiota, nada máis. Socorro, un marciano, socorro, por favor, non me coma o cerebro, por favor. Son tan inteligente que poderías ter unha indigestión, por favor. Que non, papá, que son eu. Non era un marciano, era Kevin. Bueno, que ben se lo mesmo. Só que el non ten que vir en ovni, xa vive aquí en Lameiro. Serás? Que se me matas do susto, payaso. Podes saber que faz? Nada, fomos de excursión no instituto a unha granxa de abellas. E ali fan mel, fan cera e moitas cousas. Que interesante. Sí, pois está guaipina, xa ves unha cousa. Hai uns bichos que son orzánganos. E non fan nada en todo o día. Fan todas as abellas. E non sei o que habrá que estudiar para ser fan. Ai, tranquilo, non te preocupes, que vas polo bo camiño. E que pasa así vestido? Nada, pois mira, estaba ali atendendo. Non, no que estaban dicindo. Sí. E levaba un montón de tempo, polo menos uns 10 minutos. Un récord para ti, atender tanto. Demasiado, entonces collín e marchei, pero marchei ca roupa. Está moi guai, o mundo das abellas, papá. Sabes unha cousa? Hai xente que vive delas. Vaya estupidez. Vivir duns bichos tan pequenos. Onde se vive? Pois estás moi equivocado. É moita xente que vive das abellas. E pode ser un gran negocio, O que, é un chollo porque as abellas non hai que botalas a pastar, entendes? Nin hai que cuidalas. Cuídaselas só. Exacto. E ademais tampouco tens que ter medo que che espa por raposo. Nin que te desperten no medio da noite ladrando, como os cas, Sabes, ten algunha desvantaxe, sí, que non che coidan a casa ou que non che fan compaña, pero polo resto son todo vantaxe. Xa, meu, que sei, de ter abellas hai que ter moitas, E despois teñes que poñer nome a todas, carallo. Pero a quen lle vas poñer nome, home? Onde veche ti abellas que teñan nome? Pero, por favor. Está moi ben, Moncho, está moi ben. É como ter bateas de mesillón. Moitos bates. É mellor aínda que non tes que ir ao mar. Moncho, vouche dicir unha cousa. Conhecéndote como te coñezo e analizando a tua personalidade, eu creo que a cría de abellas é o máis apropiado para ti. Sí, claro, polo que me gusta a min a natureza, non? É o ecologismo. Non, basicamente é porque non hai que pegar golpe. E iso, para ti vai mallao. Non me digades por qué, pero o de non ter que traballar foi o que me acabou de convencer. Puxen moitos trobos con abellas. Puxen dúcias deles e puxenos todos no mellor sitio posible.
Ou eso pensaba eu. Que de todos os sitios que hai no mundo, e a ti ocorreseche poñer toda esa morea de colmenas ao redor da casa. Mira, é o mellor sitio posible, muller, faime caso. Así teño as controladas e poden papar nas flores que tes ti plantadas. E ti estás, home, que aí non poden estar. Como que non, home? A quen lle molestan aí? A ninguén. Moncho, non é un bo sitio. Pero por que, muller? Non lle van... Son tan pequenas que non lle van facer mal a ninguén. Ademais, a abella, máis o home, ulla e carne, son amigas. Moi ben, pois, sai afora. Bueno, pois saio. Pois sai. Pois saio. Pois vai. Pois Vai. Vai. Ai, verás. Que non se parta calor fora, Que sí, Elvira, que tes razón, muller. Igual tampouco é tan boa idea ter tantas colmeas para casa. Como se botaban a min as condenadas. Claro, vese que ainda non me coñecían ben, no? Era un perigo sair da casa, pero eu non me podía render, Así que tiña que buscar solucións. E atopeinas. Era un pouco complicado, sí, pero mo di Rui Mateos, o que algo quere, algo lle costa. Estásme dicindo en serio que cada vez que saíamos da casa temos que poñer isto? É así xa non nos pican as abellas, É a solución perfecta, mira. Total, son 50 metros, hasta chegar ali a desagrario, na máis. Xa está, despois quitamos afuera. Moncho, ti onde te la cabeza, home? Vaya pregunta, mamá. Onde a vai ter? Enriba dos hombros. Pois xa tú a preguntar. Ai, pois a mí parece boa idea, Eu non pienso sacar máis este traxe, Mira que bonito, Aparte, eu creo que realza a miña personalidade. Pero non te das de conta que ata a Kevin lle parece boa idea. Moncho, temos os veciños en contra porque están fartos de que lle piquen as abellas de seguido. Pois xa se farán, muller. E se non que gasten o carto e compren un traxe destes. Pero se invadiron a escola e máis a residencia dos vellos que están ali confinados, os nenos non poden nin sair ao recreo, po. Millor, así quedan na clase e aprenden máis. E os vellos que van facer, meus pobres, xogar ao truco, ver a televisión e beber ponche, na máis, como a pato, encherse. Pois xa está. Non digas máis animaladas. Bueno, o caso é protestar por todo sempre. Bueno, mira, vamos dar unha volta, neno. Sí, vou te ensinar eu como funciona isto. Veña, vamos. Vamos, Vamos. Que tan farmo que é, Ai, Jesús. E as abellas empezaron a facer mel. E pouco a pouco funlles collendo cariño. Ai, criaturas. Mire. A ver. Que ben hule. Que rico. Normal. É que estas abellas son prácticamente da familia, home. E eu querolles tanto como a Kevin José. Pero polo menos dame bastante menos de gustos que ella. Sacando cando se meten pola gardería que acaban con rapaces, pero bueno. Non sei, pero sexa o que sexa, a verdade é que está moi rico. Sí. Este bote xa é para vostede, e se quere traio máis. Home, moitas grazas. Nada, non hai de que. Mira unha cousiña, don Anselmo, quería comentar. Igual trae uns cantos botes máis e poñome a vender neles aquí na nave. Vostede gañaría algo, claro. Sen problemas, Moncho, paréceme moi ben, teos cando queiras. Iso sí, non teño que aclararche que eu quedo co maior parte do que saquemos. Claro. Prácticamente pódese dicir que eu máis don Anselmo éramos socios. O soño da miña vida, E é todo de maravilla. O que pasa é que, cando vai todo de maravilla, sempre se pode torcer. Era visto. Hola, cariño. Que? Vai ao Odisea facer a compra. Isto non pode seguir así, Moncho? Pero que dices, muller, se che queda de maravilla o traxe, estás tan sexy. Deixate de lerias. Como a casa chea de formigas, e de insectos e de arañas. Claro, tes todo cheo de flores para as túas abelliñas. Claro, para crear un ambiente óptimo para que dean bo mel. Pero se ata lle tes posta a tele, ó. Non sabes que nos gusta o luar, é un milagre. É aparecer María Jiménez e lo que é. Isto non pode seguir así, Moncho. Ti fai o que queiras, pero telo que solucionar xa. Eu non quero ter a casa chea de bechos. Bueno, e que queres que faga? O que che dé a gana, pero soluciono. Alá, xa teño a solución. É todo natural, A ver, que hai máis natural que unha mestura de insecticida do caro, veleno para espantar os panda do Chino Yu e os callos de puscas, Iso acaba con todo canto insecto haxa, home. E foi barato porque o Chino Yu non lle dá saída a ese veleno para espantar os panda, non me digades por qué. Ala, amigos, todo solucionado. Adeus aos insectos. Cala, home, cala. Matei as abellas todas.
Eu quería matar os insectos que había na casa e matei as abellas tamén. E home, tamén quen contaba que as abellas fosen insectos. Pero logo ti que pensabas que era? O reino mineral, papá, hostias. E ti fuiste ao colexo? Agora que vas facer, Moncho? Vou facer, eu que sei, home, eu que sei. Agora acabouse o negocio, acabouse todo. Eu que tiña pensado vivir como un maragá grazas ás abellas e agora merda para mí. Pois ben que cho sinto, Nada máis o sinto eu, ó. Ata lles collín cariño e todo, amigos. As abellas non son como un can, que tiralle un pau e por el non va, non teñas medo. Pero fanche compañía. Bueno, pero mira por o lado bo. Siquera non tens que entrar e sair da casa vestido co traxe de apicultor. Ese é outro. Sí, ese é outro problema. Botei tanto veleno que agora temos que seguir utilizando este traxe para entrar e sair da casa. Sí, teño que recoñecer que igual me pasei un pouco co veleno. Sen querer, creei un pequeno Chernobyl. Pero que carallo, as cousas ou se fan ben ou non se fan. É que non tes medida, Moncho, non tes medida coas cousas, Madre mía, os técnicos dixeron que o efecto do veleno pode pasar en moi pouco tempo, un par de meses, non é tanto tempo, Veña, que vai empezar a luar, E mentres que, así, pola casa. Pois foi super divertido, ver como desaloxaban a gardería e o asilo. É como se desmayaban os vellos, caían como moscas. Que non teñen aguante ningún home. Os vellos antes sí que eran fortes, que aguantaban a fama. Kevin, pon a capucha, que te podes poñer malo. Pon a capucha, veña. Non, que a min isto séntame ben, Kevin, que non respires.